O 31 de decembro, Ribeira acollerá a súa San Silvestre na Fieiteira. A carreira, que comezará ás 4 da tarde, busca arrecadar fondos para Daniela Otero, unha nena cunha enfermidade rara. Haberá distancias para todas as idades e actividades para toda a familia, ademais de sorteos e unha chocolatada. Os ribeirenses poderán despedir o 2025 de maneira activa e solidaria cunha nova edición do San Silvestre, que se celebrará o mércores 31 de decembro na pista de atletismo da Fieiteira. O evento, que dará comezo ás 4 da tarde, estará organizado pola Escola de Boxeo El Canario e o Club Natación de Ribeira, co apoio do Concello de Ribeira. A cita, que se repite por segundo ano consecutivo, terá unha finalidade benéfica. Os donativos recadados irán destinados a Daniela Otero, unha nena da localidade recentemente diagnosticada cunha enfermidade rara. Unha iniciativa que busca, ademais de promover a práctica deportiva, ofrecer apoio a esta familia que loita contra a enfermidade da súa filla. Vamos a facer unha pequena recaudación para unha nena de Boiro que se chama Daniela Otero, para poder botarlle unha mansa, que ten unha enfermedade ultra rara, a única que hai en España hasta fai pouco, que descubriron que había outra nena tamén que tiña esa mesma enfermedade. Non ten nombre por agora, porque, como digo, é moi rara e non se coñecen estudios da enfermidade. Entonces vamos a botarlle unha man e vamos a facer un pequeno sorteo ao finalizar, donde varias empresas de Ribeira, de Boiro, de Catoiro, de Rianxo están aportando produtos e vales de descuento para axudar. A San Silvestre está pensada como un evento non competitivo, afeito para que toda a familia poida participar xunta e que serve para despedir o ano da maneira divertida e solidaria. Creemos que é algo que vai a ser festivo, que non é a plan competitivo, e nós abogamos por eso, porque unha San Silvestre creemos que ten que ser algo para despedir o ano, algo que donde todo o mundo poda participar, sexa ou non atleta, e logo ao final aba como unha pequena festa, porque como ben día San Silvestre é o último día do ano. Neste sentido, Clara Millares, en representación da Escola de Boxeo El Canario, explicou que a carreira está aberta a todas as idades e contará con distancias adaptadas. Hai distancias desde os 100 metros hasta os 5.000, para o que teña moitas ganas de correr para despois cenar ben. Nada, é unha carreira festiva para pasalo ben en familia, para correr todos xuntos, pero as distancias non teñen unhas categorías determinadas, calquera pode correr calquera distancia. Poden vir disfrazados, é un día para pasalo ben. Tras a carreira, os participantes e asistentes poderán gozar dunha merenda con chocolate quente, biscoitos e rosca, ademais de participar no sorteo de agasallos cedidos por varias empresas locais. Creemos que todas estas iniciativas que teñen os clubes e que sean todo actividades para xente que sí practica deporte e xente que non practica deporte, pois podan facer como unha simbiosis e disfrutar do último día do ano, pois creemos que é algo moi importante. O Concello sempre intentará estar do carón destas actividades e intentaremos que sexa para todos un disfrute. A inscrición poderá formalizarse de forma presencial o propio día do evento a partir das 3:30 ou tamén de forma telemática ata o 28 de decembro. A San Silvestre de Ribeira convértese nunha oportunidade para despedir o ano facendo deporte e, sobre todo, para apoiar a unha causa solidaria.